Que galego non coñece a Luar na Lubre? Sen dúbida, é unha das formacións musicais máis sólidas e influentes de Galicia. 30 anos de vida, 17 discos, máis de 1000 concertos en 23 países, numerosos premios, 2 discos de ouro e o recoñecemento xeral avalan a fecunda trayectoria dun grupo que naceu cunha vocación moi definida: afondar na música de raíces galegas. Luar na Lubre nace no ano 1986 na cidade da Coruña, aquí onde estamos. A idea fundamentalmente era traballar na música tradicional, en principio dunha maneira amateur, a música tradicional e folk, en principio dunha maneira amateur, porque non había outra posibilidade e ademais era unha cuestión de divertimento basicamente, pero dímonos conta de que, bueno, que funcionaba. A idea que nos tiñamos de facer música, que iba coallando, que gustaba cada vez que tocábamos en directo, e pouco a pouco pois foi conformándose como unha formación sólida. Daí a grabación do noso primeiro traballo, que foi no ano 1988. A identidade e a reivindicación do propio é unha das constantes de Luar na Lubre desde as súas orixes. Unha identidade que mesmo aparece nos títulos dos seus discos: Beira Atlántica, Arasolis, Cabo do Mundo, Mar Maior, Torre de Breogán ou Camiños da Fin da Terra. Non é casualidade, pois Luar na Lubre entende que a música é un dos factores culturais máis importantes para manter a identidade cultural do pobo galego. O peso que ten a música dentro da cultura galega é o equiparo ao que pode ter o idioma. É dicir, é unha forma de expresión importantísima, abandonada, porque desgraciadamente non temos grandes escolas onde se poda estudiar a música tradicional con criterio e de boa maneira, pero de calquera maneira eu considero que é un dos pilares máis importantes para soportar unha cultura. Eu creo que xunto co idioma son dúas das formas máis identificativas, polo menos no primeiro visionado de calquera cultura do mundo. Nesa liña de compromiso con Galicia, Bieito Romero móstrase preocupado pola escasa presenza da lingua e a cultura galegas nas festas populares. Aquí hubo unha transculturización moi importante dende os anos 30-40 até a actualidade, sobre todo coa chegada dos ritmos latinos, non? E a potenciación deste tipo de ritmos na nosa música. É certo que están aceptadas popularmente e que a xente pois solicita isto, pero habría que ter unha política cultural ou algo que defendera a nosa música en detrimento pois precisamente deste tipo de músicas. Eu estuve non hai moito tempo en Colombia e daba má sensación de que estaba en calquera festa daqui de Galicia cando escoitaba a música. Eles poñen a súa música, seña mellor ou seña peor, e aquí para escoitar a nosa música pois tes que ir a festivales concretos. E nunha romería é complicado escoitala, alén dos gaiteiros que dan alborada e pouco máis. Este é un tema a modificar, pero que eu creo que ten que pasar polo tamiz político. Ten que haber non somente unha concienciación digamos popular, senón que ten que haber tamén unha incidencia política en todo isto para facer que nas nosas festas a nosa música teña moita máis presencia e aceptación. A música é fundamental para alimentar os sentimentos polo propio. Por esta razón, Luar na Lubre aposta de cheo pola galeguización das nosas festas e fai un chamamento ás comisións veciñais que organizan máis de 7000 festas que se celebran en Galicia anualmente para que enchan os seus programas con contidos nidiamente galegos. Eu creo que son as comisións, fundamentalmente, os concellos tamén, pero as comisións son as que organizan fundamentalmente, son as que actualmente están organizando as festas. Os concellos xa non se suelen meter moito en este tipo de barandas, porque son moi problemáticas, non? Pero é certo que é unha demanda popular que está aí e que ven imposta pois claramente por medios de comunicación e por unha tendencia que hubo aquí dende finales dos anos 60 aproximadamente, que foi cando se empezou a introducir esta música, que coallou, ben seña polo carácter, pola emigración, que de alguna maneira pois toda esta música sonaba moi cercana, porque tú tiñas un tío en Venezuela, outro non sei que tal, a música latina nos sona moi de perto e asumimos
asumímola como propia. Sustituíron as bandas de música que facían pasodobles, que facían outras cousas moi populares, e o máis cercano a eso, porque non hubo ese punto intermedio de ter orquestas galegas aquí. Es que ese é o problema. O problema xa non é tanto que toquen ritmos latinos ou non, porque, bueno, o ritmo latino que igual que tocan rock and roll ou tocan blues ou poden tocar calquer historia, o tema é que non din palabra en galego. Ese é o problema. As festas populares son unha das principais canles de achegamento á tradición cultural dun pobo. A festa é un punto de encontro coas tradicións que formaron o noso imaginario cultural e que son parte da nosa identidade colectiva. De aí a necesidade de galeguizalas. Evidentemente, canta máis presencia teñamos das festas, non somente do idioma, sino da música e de todas as manifestacións, xogos populares e todo eso vai se potencia a nosa cultura, que é de raíz e de sentido común. O problema é o que che comentaba antes, estamos nun país que está por normalizar, e na área cultural moitísimo máis, todavía nos queda moito, é dicir, xa non sei se siquera se habrá un punto de retorno, non, na situación na que estamos, pero en calquera caso sería moi importante que nos concienciásemos en que tanto os pregós como os xogos populares, a música, tuvese unha componente moi importante, por non decir toda, da nosa música e da nosa cultura, que eu creo que é clave para potenciarnos e que teña sentido, non? 30 anos despois, abonda botarlle un ollo a internet para darse conta do acadado polo grupo, que conseguiu a través das súas cancións que xentes de países moi afastados descubrisen Galicia. Eu creo que somos a banda sonora do Camiño de Santiago. É dicir, hai máis, pero ti vas ao Cebreiro o día que queiras, a hora que queiras, e a música que vas a ter é Luar na Lubre. Ti vas ao hospital no Bierzo, chegando ao Bierzo, non me acordo, Órbigo, a música que tes é Luar, o sea, é a banda sonora do Camiño de Santiago. A nosa idea dentro do principio tamén era non quedarnos aquí, porque este é un territorio que necesita barbeito. Cada ano ou cada 2 anos necesita barbeito. Entón, o sea, poñer un pé fora, promocionar os nosos discos en Madrid, promocionarlos en Barcelona, promocionarlos en Málaga ou en outros lugares, ábreche moitas portas ao mundo e che dá a posibilidade de estar permanentemente facendo a túa música e levando a outros lugares. Galicia xa nos coñece todo o mundo e sentímonos moi profetas na nosa terra, pero hai que salir. Galicia é hoxe máis estimada e recoñecida alén das nosas fronteiras grazas a grupos como Luar na Lubre. Pero os galegos e galegas debémoslles tamén a recuperación e a renovación do noso acervo musical con composicións de extraordinaria calidade e a defensa da galeguización dos nosos espazos de lecer. Porque unha festa con Luar na Lubre é, sen dúbida, moito máis nosa. Este ano, a xira de celebración dos 30 anos da súa fundación ofrecerános a oportunidade de fundirmos co son da terra e celebrar 1000 festas máis para a lingua galega.